Buenos días, bos días. Iniciamos pleno extraordinario a solicitud do Partido Socialista Obrero Español, PSDG, baixo, sí, para realizar debate sobre obras previstas a executar na segunda fase do proxecto Porto Deportivo de Baiona. En primer lugar, vamos a ratificar a urxencia, votos a favor da urxencia, por unanimidade. Damos a palabra a don Carlos Gómez, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Tal e como recolle o artigo 46.2 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, o Pleno celebra a sesión ordinaria, polo menos cada mes, nos concellos municipais de 20.000 habitantes, de máis de 20.000 habitantes en las diputacións provinciais. Cada 2 meses nos concellos municipios unha poboación de entre 5.001 e 20.000 habitantes e cada 3 nos concellos de ata 5.000. Ese mesmo pleno celebra a sesión extraordinaria cando así o decida o presidente ou sen que ningún concelleiro poida solicitar máis de 3 anuais. Neste último caso, a celebración do mesmo non poderá demorarse máis de 15 días hábiles dende o momento en que fose solicitada, non podendo incorporar o asunto á orde do día dun pleno ordinario e doutra sesión extraordinaria con máis asuntos se non o autoriza expresamente os solicitantes da convocatoria. Tal e como recolle o artículo 48.1 do Real Decreto Legislativo 781/86 do 18 de abril, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local, que di que cando... Señor Gómez, vamos ao punto. Bueno, a normativa xa conocemos, pero vamos vale. ao punto orden do día. Bueno, pois vamos ao punto de orden do día. Señor Almuña, o que queremos saber é se está a favor do recheo do Porto Deportivo e se está a favor de perder recursos naturais e patrimoniais de Baiona. Vamos a tirar de hemeroteca, donde no ano 95 anúnciase que se vai a levar a cabo este proxecto que remata no ano 2003. Temos que facer un recordatorio aos recheos que se fixeron no ano 2008 con area de río nas praias de a Ribeira e tamén da Barbeira, donde tamén no ano 2012 iniciouse a redacción dun plan especial que foi aprobado definitivamente o 21 de maio de maneira definitiva. Ao mesmo tempo, recordarlle que dende aquela xa ano tras ano estamos movendo todos os anos a área de Praia Santa Marta. Podémoslo ver antes de Semana Santa, no Concello tivo que levar unha vez máis a cabo esas labores. E, ademais, no pleno ordinario de abril do ano 25, preguntamos como estaba a situación da licencia do Porto Deportivo e contestaron que había unha nova empresa que está interesada nunha nova licencia. E o que nos encontramos é que 4 días despois sale en prensa que comenzan as obras de recheo do Porto Deportivo. Creo, e ademais xa o dixemos aquí en máis dunha ocasión, que cada vez que facemos unha pregunta a transparencia é xusta e non sabemos o porqué. O que queremos saber para comenzar o debate é se vostede, señor Almuña, está a favor do recheo do Porto Deportivo e da perda de recursos naturais e patrimoniais e tamén turísticos da nosa vila. Doña Ruth, perdón, don José Ángel Badamonde. Sí. Buenos días, presidente, compañeros de corporación, vecinos, buenos días a todos. Desde el grupo de Gobierno queremos comenzar esta intervención recordando un dato, que es más que anecdótico, profundamente significativo. Precisamente hoy, 21 de mayo del 2025, se cumple exactamente 10 años de la aprobación del Plan Especial del Puerto de Baiona, aprobado con fecha 21 de mayo del 2015 y publicado en el Boletín Oficial de la Provincia el 1 de junio de ese mismo año, con el objetivo de ordenar y mejorar una infraestructura fundamental para nuestra villa, como es el puerto deportivo, en coherencia con su carácter estratégico, tanto a nivel urbanístico, turístico y económico. Un plan especial que cuenta con todos los informes sectoriales, preceptivos, vinculantes y favorables,
entre ellos el informe de sostenibilidad ambiental emitido en fecha 10 de marzo del año 2015, que analiza y avala los efectos ambientales del documento en todo su conjunto. Sometido a un procedimiento público, riguroso, transparente y garantista, con exposición pública durante 2 meses, publicado en el Diario Oficial de Galicia y en los periódicos de mayor difusión, y remitido específicamente a las asociaciones ecologistas, sobre las que no consta presentación de alegación alguna. Únicamente solo se registró una alegación por parte de un particular, la cual fue rechazada por falta de fundamento. Fruto de la aprobación de este plan especial de puerto, tenemos que recordar que la DOCA pasó de ser una zona de uso portuario restringido, tal y como pretendía la Dirección de Portos de Galicia en el año 2008, estando al frente el socialista Jacinto Parga como presidente del ente público, a convertirse en un verdadero lugar de paseo y encuentro para vecinos y visitantes, ganando espacio público y de calidad urbana. Gracias a esta planificación, hay que recordar, también fue posible ejecutar la ampliación del puerto pesquero, mejorando las condiciones de trabajo y operatividad del sector marinero local, así como garantizar la protección del patrimonio subacuático hallado hasta el momento, que fue objeto de atención y seguimiento conforme a la normativa vigente. Es en este contexto donde se enmarca la actuación que ahora es objeto de este debate, que no debe de ser malinterpretada y mucho menos politizada, con acciones que carecen de criterios científicos y técnicos. Por lo que se está llevando a cabo no es una ampliación arbitraria del puerto deportivo, como se intenta insinuar con fines partidistas, sino la finalización de una obra prevista, ordenada y debidamente autorizada en el citado Plan Especial del Puerto. Después de un largo proceso de validación para la renovación de la concesión, la nueva concesionaria Nauplia Capital S.L. presentó el 12 de mayo de este mismo año proyecto constructivo titulado Explanada y edificios en el Puerto Deportivo de Bayona, firmado por el ingeniero de Caminos, Canales y Puertos, don Fernando López Mera, y por el arquitecto don José Ignacio Buján, dispuesta a invertir nada menos que 4 millones de euros en la mejora y finalización de la infraestructura náutico-deportiva, que implicará mejoras importantes para nuestra villa, abriendo al público un aparcamiento, nuevas zonas verdes y un paseo perimetral para todos los vecinos. En este proyecto se desarrolla el documento básico que incorpora todos los ajustes derivados de los informes sectoriales y se estructura en 2 fases. La primera de ellas, la que se está ejecutando en estos momentos, contempla la finalización del relleno, la ejecución de la estructura de contención marina con el muelle de gravedad y la escollera concertada, así como la urbanización de la explanada. Es importante destacar, en todas estas actuaciones están contempladas dentro de la delimitación del Plan Especial del Puerto, en el ámbito PE 01, donde se prevé expresamente el uso náutico deportivo. La zona afectada por el relleno, con una superficie de 4.679,44 metros cuadrados, está regulada por la Ordenanza 2B del Plan, como uso náutico deportiva en ejecución. Así está estipulada en el documento. En una ejecución sujeta a múltiples condiciones medioambientales, recogidas en los informes sectoriales y entre ellos de la Dirección General de la Costa y el Mar y de la Subdirección General de la Biodiversidad Terrestre y Marina, ambos favorables, pero exigentes en términos de protección ambiental. Cabe señalar que, según el informe emitido por el Departamento de Urbanismo de este Ayuntamiento, el 14 de mayo del 2025, se trata de la finalización de una explanada prevista en el planeamiento vigente, con el objeto de completar las infraestructuras portuarias, mejorando la imagen del litoral de entrada a Bayona. No tenemos que olvidarnos
que esta actuación no solo responde a una necesidad funcional, sino también estética y urbanística, permitiendo una transición más armónica entre el puerto deportivo y la villa. Ofrecer un aspecto digno y ordenado a la entrada marítima de Bayona, siendo una de las principales cartas de presentación de como destino turístico. En términos normativos, cabe subrayar que, tal y como establece el artículo 41.6 de la Ley 6/2017 de Portos de Galicia, estas obras tienen la consideración de obras públicas de interés general portuario y no están sujetas a licencia municipal. No obstante, en cumplimiento del artículo 70.3 de la misma ley, Portos de Galicia solicitó informe previo a este ayuntamiento, que fue emitido dentro del plazo establecido. Tanto la Administración estatal, Ministerio para la Transición Ecológica, Dirección General de Costa y el Mar, como la autonómica Portos de Galicia, están obligadas al cumplimiento de la rigurosa legislación ambiental vigente, una de las más exigentes de Europa, del mundo. Y ambas, quienes han informado favorablemente, permiten la terminación del puerto, que no se trata de una ampliación, ya que el relleno que falta estaba previsto ya inicialmente en el proyecto inicial, sin ser finalizado en su totalidad por la concesionaria anterior. Tal es así que el cumplimiento del artículo 3.3 de la Ley 41/2010 del 29 de diciembre de protección del medio marino, desarrollado por el Real Decreto 79/2019 del 22 de febrero y modificado por el Real Decreto 218 del año 2022, del 29 de marzo, obliga a someter esta actuación al preceptivo informe de compatibilidad con la estrategia marina de la demarcación noratlántica. Dicho informe fue emitido por el Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, con fecha reciente, concretamente en septiembre del año 2024, resultando favorable. Esta evaluación garantiza por parte del Gobierno de España que la intervención es compatible, repito, compatible con los objetivos de conservación y uso sostenible del medio marino, establecidos por la normativa estatal y europea. Muchas gracias. Muchas gracias, José Ángel. Tenga palabra don Iago Pereira, por o BNG. Grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Bueno, como é habitual, o discurso do Partido Popular sempre mete a palabra politizar, e é curioso porque, bueno, o Partido Popular tamén é un partido político. E tamén chama a atención a intervención por parte do señor Bahamonde, que é exactamente a mesma que o comunicado da Asociación de Usuarios do Porto Deportivo de Bayona. É curioso. Ben, tamén quero agradecer ao Partido Socialista por esta iniciativa, xa que ten a forza necesaria como para convocar este pleno extraordinario ante unha problemática que entendemos grave. Ben, o Partido Popular, tanto dende a Xunta de Galiza como dende o Goberno local, presidido en outras épocas por o señor Almuiña, entendemos que está a esnaquizar a nosa bahía seguindo unha ruta iniciada fai máis de 20 anos. E vamos a tirar de hemeroteca, que tanto lle gusta a portavoz do Partido Popular, que hoxe non ten voz. Na voz, no periódico, en setembro de 2002, recolle que os concelleiros do BNG explicaron as consecuencias que tendrían as novas instalacións para a bahía e a calificaron como nefastas. Aseguraban tamén que as obras causarían un gran dano ao medio marino e unha probable eliminación das playas polo cambio de correntes. Ademais, que o novo porto orixinaría contaminación na ría e non iba a xerar riqueza ao municipio. Recollía tamén este artigo que este grupo, o BNG, é o único da corporación que se opón a este proxecto que Portos de Galicia adxudicou no ano anterior a Aeronáutica.
Daquela, o BNG xa o avisou, como recollía a prensa, e a día de hoxe seguimos opinando o mesmo. E comprobamos o que advertimos, a modificación das correntes mariñas trouxo a destrucción de biodiversidade e das praias, como estes anos podemos comprobar. Non só estas consecuencias, sino tamén, lóxicamente, paisaxísticas e entendemos que económicas, de xeito negativo para a veciñanza de Baiona. Así, a estampa que nos deixa esta salvaxe explotación do noso litoral é desoladora e entendemos que hai que modificala. Para os que dicen que nos baseamos sin rigor científico, é dicir, o Partido Popular e a Asociación de Usuarios do Porto Deportivo, decirlle, tamén tirando de hemeroteca de historia, que o 16 de xaneiro de 2012 o secretario xeral de Calidade e Avaliación Ambiental, que para estas entidades e grupo político que acabo de decir non debe ser un técnico, fai a avaliación ambiental deste porto deportivo e dice: a aprobación e posterior desenvolvemento do plan especial pode afectar potencialmente ao medio, tanto na fase de execución das obras como na fase de explotación dos novos usos. E será durante a fase de obras cando os efectos ambientais serán máis significativos, lóxicamente. Bueno, o desenvolvemento do plan levará consigo un incremento do tráfico mariño, como consecuencia un aumento da actividade da zona comercial e recreativa, así como aumento do tráfico terrestre, con consecuencias de incrementos nas emisións contaminantes, considerando as características ambientais da área probablemente afectada polo propio plan, que vai ter efectos negativos significativos sobre o ambiente. Insisto, non o dixo no Benegado, di un técnico aos que vostedes dicen que non se pronuncia en isto. Sigue dicindo ao patrimonio natural que as posteriores afeccións deste plan sobre esta variable considéranse significativos, dado que existen elementos naturais a preservar, os efectos ambientais ocasionados pola ocupación, é dicir, pola xestión do propio uso dos hábitats, ao ampliarse o peirao pesqueiro ou como efectos tamén negativos citar a contaminación por sustancias nocivas derivadas do incremento da actividade comercial e náutico-recreativa que poden afectar a especies mariñas e a calidade das augas, algo que estamos comprobando que é así. Tamén incidencia na ocupación do territorio. O efecto sobre o medio, en canto a esta variable, di o técnico, considérase de carácter negativo, permanente e irreversible. Insisto, o di un técnico, non nós. A atmósfera e cambio climático, sigue dicindo, os efectos sobre a calidade do aire virán fundamentalmente asociados polo aumento do tráfico marítimo e terrestre. Os efectos de maneira global sobre esta variable, poden caracterizarse tamén como negativos. E sigue, no ciclo hídrico indica os fondos ocupados pola ampliación ou creación dun aparcadoiro na zona náutico-recreativa producirán un efecto negativo sobre o ciclo hídrico. Na fase de funcionamento producerase un incremento de volumen nas augas residuais como consecuencia do aumento de actividade do porto. Os efectos sobre esta variable estimanse negativos. Gustaríame que o señor David González, que estivo repartindo, según me dixeron, unhas follas que non entendo a que ven, a que ten isto que ver, podía haber repartido este informe técnico tamén. No ano 2015, como todos e todas xa sabemos, o Pleno de Baiona, con Almuiña ao frente, vendeunos como unha oportunidade para Baiona, con máis plazas de aparcamento, máis espacio comercial, máis amarres e máis turismo. Xa daquela, algo que o señor Bahamonde agora tamén vai pola mesma liña. Seguimos, hemeroteca, 22 de maio de 2015. Dice, só o Goberno Popular respaldou o proxecto urbanístico do Porto Deportivo. PSOE e BNG votaron en contra e o edil independiente Antonio Amorín daquela abstívose. Di, Iago Pereira tachou de despropósito, que daquela eu xa estaba, despropósito medioambiental por parte do Goberno de Baiona, que dá manga ancha á construción e aos recheos. O alcalde mostrou, en cambio, a súa satisfacción tras dar luz verde ao documento. A realidade, como dixen, foi un impacto ambiental terrible, menos barcos de pesca, infinidade de establecementos que pecharon,
e uns desorbitados prezos da vivenda que obriga a veciñanza de Baiona a marchar a outros concellos. Isto, lóxicamente, tamén é parte deste goberno do PP de Almuíña que aprobou no 2015 este plan especial a unha semana ou uns días dunhas eleccións municipais. Ben, agora estamos na última fase, ca ampliación de 4.649,44 metros cuadrados e cos usos permitidos que se recollen, que é algo tampouco que non comentou o señor Bahamonde, que se admitirán, así o recolle os documentos, aparcamentos subterráneos na totalidade da zona, así como restantes usos admitidos en sótanos cuya superficie construída non computará a efectos do cálculo de edificabilidade máxima. Isto quero decir que o que vaya soterrado non computa na regla que hai de construcción. O 16 de maio iba a facer tamén referencia, xa que estou facendo unha cronoloxía do que emitiu o Concello de Baiona por parte do seu goberno, pero, bueno, creo que o describiu bastante ben o señor Bahamonde, porque, bueno, prácticamente é o mismo, e, de igual xeito, a Asociación de Usuarios do Porto Deportivo, o día 20 de maio, tamén fai un comunicado que tamén ven a decir prácticamente, literalmente, o mesmo que acaba de decir Bahamonde. E siguen a vendernos como que vai a ser un espacio aberto á cidadanía para que disfrutemos todos os baioneses e baionesas, pero hai unha cousa. A publicación do 1 de xuño de 2015 no Boletín Oficial do Estado, despois da aprobación do Plan Especial do Porto Deportivo, xa recolle daquel momento o seguinte: deberase dispoñer ao menos dunha plaza de aparcadoiro para cada usuario por cada 40 metros cuadrados, ou fracción de superficie de zona comercial ou de servicios, plazas que deberán ser de rotación. Non se está cumprindo a día de hoxe. É dicir, isto tamén era, en teoría, aparcamento para baioneses e baionesas e non se está cumprindo, se está incumplindo os usos permitidos que xa estaban recollidos. Outro punto, deberá permitirse o libre acceso a peatóns alrededor da futura esplanada das novas instalacións. Podemos ver, e iso tampouco se refieren a él a Asociación de Usuarios do Porto Deportivo nin o Partido Popular, como quedou un cacho de vallado para poder, en teoría, acceder baioneses e baionesas e poder disfrutar dese espazo, no cal se puxo unha cadena, se borrou o sinal vertical ali posto e se chantou un elemento prohibindo a baioneses e baionesas disfrutar do seu uso como decían fai anos e volven a decir agora, a ver se desta volta é verdade. Entendemos que isto é un atentado para o litoral de Baiona, insisto, igual que se fixo na primeira fase, vaise modificar as correntes, aínda que se cumplan todas as correntes mariñas, aínda que se cumplan todos os preceptivos estamentos e cuestións técnicas, e vai a traer consigo máis contaminación e máis perda de areais e afección ao medio ambiente. Eso vai ser así. Precisamos, entendemos, un proxecto político da vila que non incida na sobreexplotación e masificación turística, sino que se ordene e deixe de ser estacional e sexa sostible medioambientalmente. E, polo tanto, que favoreza a veciñanza do noso concello. Entendemos que non só, como digo, vai a ser un problema ecolóxico, sino tamén económico, porque todo isto do turismo que estou a referirme trae as consecuencias de un aumento bestial no precio do solo construído, o sea, da vivenda, e a imposibilidade de poder alugar, o que significa que veciños e veciñas teñen que irse a outros concellos. O BNG fixo un traballo parlamentar no que estamos solicitando que o Parlamento inste a Xunta de Galiza a paralizar de inmediato este recheo para a ampliación do Porto Deportivo de Baiona co obxectivo de preservar a súa baía e garantice a veciñanza da Vila do Dereito a poder vivir no seu concello. Polo tanto, nós exiximos e entendemos que debería ser o alcalde de Baiona como representante de todos e todas, quen inste a estamentos para que se paralice estas obras de ampliación do Porto Deportivo e posiblemente
pense e se inicie un proceso de modificación do plan xeral que defenda e non agreda a nosa bahía. Remato xa dicindo que o BNG sigue a opoñerse a ampliación, como desde fai 20 anos, sexa con Formigón ou sobre Piares, nos dá igual, non queremos a ampliación, xa que a problemática, insisto, non afecta ao medio ambiente en xeral, nin ao mariño en particular, senón tamén á paisaxe, ao sector pesqueiro, e incide na problemática da vivenda, e en consecuencia da perda de calidade de vida da nosa veciñanza. Grazas. Muchas gracias. Tenga palabra don Carlos Gómez por el Partido Socialista PSDG. Muchas gracias. Señor Almuiña, ¿está a favor do recheo de Porto Deportivo ou está a favor da perda dos recursos naturais e patrimoniais e tamén turísticos da nosa vila? Ilusos de nós que creíamos que vostede lideraría a oposición a un atraco medioambiental, onde nós, ademais, teríamos claro a carón de quen nos íbamos a poñer, que era o lado, o carón seu. Pois non por outra cousa, máis que por responsabilidade. Imos tirar outra vez de hemeroteca. Acórdase, señor Almuiña, da moción que trouxo a este pleno en contra da reordenación dos mortos da Barbeira, que pasarían esas embarcacións, os novos pantaláns pilotados do Monterreal Club de Yates de Bayona? Acórdase que o Partido Socialista apoiou esa moción con todos os informes favorables do goberno galego, que naquel momento estaba o Partido Socialista e o BNG? E agora mudou de opinión? Acórdase tamén daquela famosa viaxe a Santiago que non chegou alá porque convocou unha reunión de portavoces urxente pola implantación da señalización nas zonas portuarias? A día de hoxe non ten máis que ir a ver o porto pesqueiro e tamén a zona de Santa Marta, dita señalización colocada por Portos de Galicia, neste caso gobernada polo Partido Popular, e vostede calado. Esa mesma sinalización, como decía, que está implantada tamén na zona do Porto do Burgo, a que vostede, ademais, non fixo alusión nunca mentras gobernou, nestes momentos tampouco, pero sí que entendo que recorda como se aprobou o plan especial, o que fixo referencia tamén o señor Pereira, 21/5/2015. Eleccións municipais 24/5/2015, nun pleno extraordinario, a 3 días dunhas eleccións municipais e, ademais, 3 meses antes de que vostede deixara abandonado a todos os bayoneses e bayonesas marchando á Consellería de Sanidade. A min chameme mal pensado, se quere, pero en política casual non hai absolutamente nada. Pero a vida e o destino moitas veces son suficientemente caprichosos para que hoxe vostede pois este aquí, onde ten a oportunidade de decir como está vostede aquí. O acceso peonil que facía referencia ao señor Pereira, que a día de hoxe existe, está señalizado e que non ten posible uso, este partido político aquí neste pleno truxo en 3 ou 4 ocasións, solicitando que Porto Deportivo solucionara este tema, e seguimos exactamente nas mesmas. O señor Bamonde fixo informe en base a todo ese relatorio de como foron as fases, os criterios técnicos, e o que quería saber realmente é que é o que se enviou o Ministerio. Quero saber tamén os informes de trámite medioambiental, é certo que non temos acceso a eles. Solicitámoslos fai 20 días a Xunta de Galicia e, neste caso, ademais, tardan ao redor, según comentan compañeros e compañeras do grupo parlamentario, ao redor de 2 meses mínimo para entregar dita documentación. Pero, ademais, non solamente iso, solicitamos acceso á documentación que ten o Concello de Bayona respecto ao Porto Deportivo, e resulta que solamente nos entregan pois o que entrou neste ano 2025, donde ademais nese informe, por exemplo,
dos servicios técnicos municipais faise referencia a todo o proceso, incluso a documentación que se presentou no ano 2016, a cal nestes momentos non temos acceso. Por que? Bueno, pois non o sabemos. Si que nos gustaría que se aclarase bueno, pois esta circunstancia, non? Insisto, e con todo o respeto do mundo, o señor Bahamonde, eu sígolle preguntando, o señor Almuiña se defende o recheo do Porto Deportivo ou defende, neste caso, a perda de recursos patrimoniais, medioambientais e turísticos da nosa vila. Espero que ao longo do que queda deste pleno extraordinario pois poda contestar. Entendíamos, e insisto, con todo o respeto do mundo, sabemos cal é o funcionamento, con todo o respeto neste caso, señor Bahamonde, entendo que quen debe dar explicacións hoxe aquí é o señor alcalde. Gracias. Muchas gracias, señor Bahamonde. Tiene la palabra. Gracias, presidente. Vamos a ver. Ayer, sorprendentemente, hemos podido leer en una nota de prensa difundida por el Faro de Vigo, la cual usted, señor Gómez, indica no aceptar la evaluación del Ministerio para la Transición Ecológica y Reto Demográfico. Ministerio que, le recuerdo, señor Gómez, depende del Gobierno Central de España e indica, y leo textualmente, que se lle encargue un informe sobre os efectos ambientais e urbanísticos á Universidade de Vigo. E se así o consideran, a calquera outro organismo independiente. Dejando usted, señor Gómez, en mal lugar el criterio medioambiental del Gobierno Central, ya que, por lo visto, no lo considera un órgano independiente. Mire, está hablando usted de transparencia o acceso a documentación, señor Gómez. Recordarle que la Xunta de Galicia dispone de una página pública donde se puede ver todo tipo de documentación urbanística. Y allí, en el Xiotuga, por si no lo conoce, está colgada toda la documentación referente hasta la fecha respecto al plan especial del Puerto Deportivo, donde puede ver todo tipo de documentación al respecto. Señores, ustedes gobernaron en Bayona durante 4 largos años y no han hecho precisamente nada para corregir o eliminar lo que hoy aquí defienden. Y es más, nos gustaría saber, esto de que ya están tirando de, bueno, un poco de hemeroteca y demás, ¿cuál es la alternativa que ustedes plantean? Hablamos de eliminar el espigón de la doca, eliminar el puerto pesquero o eliminar también los paseos a lo largo del litoral. Decía el señor Pereira toda esta cuestión respecto al medio ambiente y demás. Efectivamente, así lo dicen los documentos y hablan de 10 actuaciones que se deben de tener en cuenta y durante el desarrollo de la actuación. Control, entre otras, control de vertidos, control de ruidos, etcétera, etcétera, de los cuales la empresa constructora o la empresa adjudicataria tiene que llevar en control bajo la batuta también de Portos de Galicia, como puede ser la implantación de barreras antilodos, eliminación de ruidos en ese vertido, etcétera, etcétera. El documento habla efectivamente de turbidez, etcétera, etcétera. Bien. Miren, señores, ambos grupos de la oposición manifestáis vuestro rechazo a la actuación proyectada, argumentando que ésta provoca un grave impacto medioambiental y afecta negativamente a la costa, y en particular a la playa de Santa Marta, que según afirmáis corre peligro de desaparición. Me gustaría en este momento leer un pequeño extracto del informe de la Declaración de Impacto Ambiental que está en el Xiotuga, colgada, señor Gómez, en la que habla, y voy a ir al final, leo aquí un extracto del documento que dice: a Subdirección Xeral de Estudios de Espacios Naturais e Biodiversidade da Dirección Xeral da Conservación da Natureza emite
o correspondente informe e digo, o proxecto, ou bueno, fai referencia a que o proxecto non altera as fontes de sedimento nin engade ningunha barreira ao transporte. No caso de mostrarse efectos contrarios aos negativos sobre as praias, estarase ao disposto da Lei de Costas. Lei de Costas que informou no documento e informa favorablemente. Non obstante, estas afirmacións non se sustentan en informes técnicos nin ambientales que avalen tal risco frente a un proxecto que conta con todos os informes sectoriais favorables, incluído el informe respecto a la Ley 41/2010 de protección de medio marino de compatibilidad con las estrategias marinas de la demarcación noratlántica, emitido, recuerdo, hace 8 meses por el Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, el cual avala, y repito, avala expresamente la viabilidad ambiental de la actuación. Por ello, lamentamos que desde el Grupo Socialista y del Bloque Nacionalista Gallego se pretendan generar confusión y alarma, al querer no presentar una actuación técnica como una supuesta ampliación encubierta sin control. Miren, la realidad es bien distinta. Estamos ante una obra contemplada en el plan urbanístico, aprobado hace 10 años, avalada por los informes técnicos correspondientes y tramitada conforme a la legislación sectorial y dirigida a mejorar los servicios, la calidad urbana y paisajística de nuestra fachada litoral. Y ahora, señor Gómez, para que le quede claro, desde el Concello de Bayona y este equipo de gobierno defendemos la protección medioambiental de los servicios de calidad y valoramos positivamente la ordenación de las instalaciones náutico-deportivas en ejecución, al considerar que la situación actual que genera es un impacto paisajístico negativo sobre el frente marítimo del municipio. Y apostamos por un modelo de desarrollo respetuoso con el entorno, basado en el seguimiento y cumplimiento riguroso de todas las determinaciones de protección medioambiental exigidas en los documentos y en el informe de compatibilidad con la Estrategia Marina de la Demarcación Noratlántica, emitido, repito, por el Ministerio de la Transición Ecológica y Reto Demográfico, en línea con los principios de desarrollo sostenible y el crecimiento azul que inspira nuestra acción de gobierno. Sin más, muchas gracias. Muchas gracias. Ten a palabra don Iago Pereira. Grazas, señor presidente. Vale. A ver, ben, a exposición do señor Bahamonde é unha exposición moi técnica e evidentemente non se está criticando o cumprimento da legalidade, eso é así, hai unhas normativas, nos gusten ou non, pero ninguén está falando deso ao final, porque tamén lle digo, cumprir a normativa non é sinónimo de protección ambiental, nin de que nada vai a acontecer, como dá a sensación que vostede quere decir, insistindo en que cumplen todos os aspectos técnicos. Calquera actuación que haxa pode seguir a lei, pero vai a ter unhas consecuencias medioambientais, sexa do que sexa, inclusive se creamos un hospital, aínda que sea necesario para un territorio. Eso é indiscutible. Obviando eso, no que técnicamente, lógicamente, estamos de acordo, preguntaba cal é a alternativa. Eu creo que na miña alternativa que tiñamos o PSOE e o BNG, preguntaba vostede, bueno, eu creo que xa o deixei claro na miña primeira intervención, a nosa alternativa é, lógicamente, o que existe, pero non a máis ampliacións que vai a traer consecuencias, como xa dixen antes, de toda a índole, dende a nosa óptica. Vale, nos acusa de xerar confusión e alarma.
Vale, moi ben. Vamos a tirar da historia que pasou, é dicir, ao discurso que teñen a día de hoxe é o discurso que teñen sempre de que isto vai a ser bo para Baiona, vai a traer economía, vai a ser respetuoso medioambientalmente, e a realidade, que tampouco vou a repetir, que xa dixen antes, é que non é así. Os impactos están aí, tanto económico como ambiental e como entendemos no tema da vivenda. Sí, volveu a repetir agora ao final que do Goberno, do Concello, van a cumplir toda a normativa, evidentemente, non lles queda outra, aínda que quixeran facelo de outro xeito, e falou, curiosamente, da economía azul, esta que foi un dos eslogans deste grupo de Goberno nas eleccións do 2023, pero en este caso que entendemos que a economía azul que vostedes interpretan, como non sexa pintar a ampliación de azul, sinceramente non a vexo por ningún lado. Grazas. Muchas gracias, señor Pereira. Para finalizar, don Carlos Gómez Prado. Muchas gracias, señor presidente. Vostede, señor Bamonde, facía, de feito, referencia ao criterio ambiental en base a ese informe de fai uns meses, que, se non recordo mal, parte desa información falaba precisamente dos espacios de especial protección. Creo que ese informe que facía referencia a vostede, e que fala da rede Natura. Unha rede Natura que, no caso de Baiona, afecta xusto hasta a parte de atrás de Santa Marta. E, ademais, xusto ese informe solamente fai referencia ás gaviotas e aos cormoráns. Non fai referencia aos arenais, ese informe. Hasta onde eu sei, o mellor esa falta de información o que fai é que eu non teña unha opinión máis obxectiva, pero esa é a realidade do que di dito informe. É certo que nos gobernamos 4 anos en Baiona e se fixeron as xestións que creíamos que tiñamos que facer directamente con Portos, e xa saliu en prensa as xestións que se fixeron e o que se lle plantexou como alternativa a este proxecto, pero deixando ben claro tamén que non o miramos, o defendemos sempre, estivemos dende o principio en contra deste proxecto. Eu non sei que se lle presentou a Costas exactamente, non o sei. Poño en dúbidas a día de hoxe o informe de trámite medioambiental, porque o noso entender non se cumple ca modificación da Lei Medioambiental do ano 2013 e falo, neste caso, da modificación do anexo 2, bueno, fixeronse o 1, o 2 e 3, no decreto 445 do ano 2023. E nos entendemos que aí hai un erro de interpretación que para nós é grave. Grave. Tal é así que, como decía antes, non se fai referencia aos areais. A oposición a un proxecto como estes, independientemente de que estratégicamente sea bo ou non para Baiona, que nos poñémolo en duda, porque, de feito, despois de 20 anos, podemos asegurar que é nefasto, incluso con ese impacto medioambiental, pero, claro, vostedes primeiro xeneran o problema e despois o que queren é plantexar unha solución que, neste caso, é un agravio para o medio ambiente da nosa vila, para o patrimonio de todos os veciños e veciñas desta vila. E fala de confrontación e alarma. Mire, nos creo que o podemos decir abertamente, non confrontamos os veciños. Nos facemos opinión e fiscalizamos que é o noso deber como oposición que creo que estamos facendo, ademais de maneira responsable, ao longo destes 2 anos. E por riba de calquera cousa, o que defendemos é o mellor para Baiona. Vostede dice que non hai informes que din o contrario ao que vostedes pensan. Bueno, o señor Pereira fixo un informe, neste caso, referencia a un informe do ano 2012 dun técnico, que di o contrario do que di, neste caso, certos técnicos que redactaron este proxecto.
e algún deles, se non recordo mal, vostede acórdase en Aldán, ao lado de Masó, un recheo que quería facer tamén Portos de Galicia e que ao final botouse abaixo. Un destes señores estaba aí. Entón, veremos a ver que pasa con todo isto. Nos temos dúbidas, nunca falamos de ilegalidade, creo que tamén quede ben claro, donde ademais, cando falamos cos veciños, tamén lle dixemos que a licencia municipal non era para o recheo. Quero dicir, que non engañemos a ninguén. O que facemos é dar a nosa opinión. E, ademais, despois dunha experiencia que o que nos di é que hoxe, a parte dos movementos de area que se fan en Santa Marta, podemos ir a mirar o movimento de area que hai que ir a facer a Ribeira, por exemplo, que se fixo a semana pasada tamén, donde podemos ver que hoxe a distancia en altura da area á plataforma peonil é prácticamente de cota cero. Por lo tanto, o que non podemos decir é que non hai efectos medioambientais, donde ademais nos estamos convencidos dende o principio de que este proxecto hai que actualizalo. Hai novas normativas a nivel europeo, pero claro, despois podemos irnos a ver que opinión temos, que claro, co cambio do medio ambiente, o cambio climático. Claro, hai diferentes posturas. El fin, para algunos, justifica los medios. Para nós, non. Entón, eu sigo preguntando, señora Almuiña, defende o recheo do Porto Deportivo e os recursos naturais ou os recursos naturais e patrimoniais e turísticos da nosa Mila? O seu goberno, como decía antes, a nós non nos deu acceso a toda a documentación que ten este Concello, que espero que nos próximos días se subsane. E o que sí podemos decir, e quedounos claro, é a quen defende vostede. O que podemos decir, que tamén quedou claro, é que vostede, neste caso, decidiu defender a Portos de Galicia, defender o Partido Popular. Queda claro e clarísimo, señor Almuiña, que vostede non quería vir, que o seu partido lle obligou a vir como candidato do Partido Popular, e o que queda clarísimo, e poderíamos decir que transparente, e o que lle dixen aquí en varias ocasións, é que primeiro as súas siglas e despois, se cadra, defenderá os intereses dos veciños e veciñas de Baiona. Se máis, moitas gracias e bo día a todos e a todas. Moitas gracias. Non hai nada que votar porque non se presentou ningunha moción para poder votar, pero por alusións, lóxicamente, vou a falar, porque o portavoz do Partido Socialista leva dicindo que opina o alcalde. En primer lugar, a primeira análisis deste discurso de don Carlos Gómez é que este non é un pleno para defender o medio ambiente, nin os servicios, nin os cidadáns de Baiona, sino que un pleno para atacar ao señor Almuiña, porque o personaliza como se fuera algo persoal do señor Almuiña. Entonces, primeira nota que sí quería contar. Segunda nota, o Grupo Popular, que ahora mismo goberna, e en aquel momento gobernaba tamén Baiona, decidiu dar un paso ao frente e facer algo que hai que facer e que só 3 concellos de Galicia fixeron, que é un plan especial do Porto. Para que? Pois para evitar o que nos pasou ao inicio do mandato, cando o presidente de Portos de Galicia, don Jacinto Parga, decidiu restringir o acceso a Doca, un lugar que todos os baioneses consideramos como un paseo, mas a idea era simplemente ampliar a estructura náutica en Baiona a través da estructura da Doca, e con eso iniciaban a restricción. Por eso suspendimos aquela reunión que tiñamos para ese mismo día, dicíndolle ao presidente de Portos que non volveríamos a falar con él mentras non retirara ese cartel. Ese cartel foi retirado en horas por algún veciño de Baiona,
e non por portos, pero evidentemente non se volveu a colocar, porque entenderon claro que Baiona non estaba por esa labor. E se fixo unha manifestación precisamente para evitar que señores desde outro lado decidiran o que era o que tiña que ser a DOCA, pero non só a DOCA, sino en calquera outra área de Baiona. Por eso se fixo o plan especial. E a partir de aí, a DOCA figura como un paseo peatonal que non poderá ser arrebatado aos veciños de Baiona. Se pudo ampliar o porto pesqueiro tan importante e que creo que a oposición defenderá o porto pesqueiro de Baiona, porque creo que moitas familias viven e seguirán vivindo, é un orgullo para nós que a pesca sea tamén un elemento importante de nosa economía. Todo eso foi o que se fixo con o plan especial do Porto de Baiona, que, como digo, só 3 concellos en Galicia o teñen. A partir de aí se desenrolou diversas áreas dese plan especial e fruto deso surxiu o que é o actual novo Porto Deportivo, que desde fai moitos anos, moita xente, moitos colectivos, moitos cidadáns tamén dicen que é un desastre o que ahora mismo está ali. A peor situación que temos en Baiona neste momento é a situación dese Porto Deportivo que nin dá servizos de calidade e dá impresións penosas. A partir de aí, nós o que sempre fomos exixentes por que se cumplan a normativa. A normativa europea é a máis exixente do mundo, e a española é máis restrictiva todavía que a europea, e estamos de acordo con eso. E vamos a defender sempre que se cumpla toda a normativa medioambiental, patrimonial. Outro elemento, cando se ampliou o porto pesqueiro, foi que apareceron hallazgos arqueolóxicos importantísimos, que están en varios museos, entre eles o noso. A partir de aí tamén, no plan especial, hai unha protección subacuática da arqueoloxía que poda aparecer na Baía de Baiona, que non existía anteriormente a todo isto. Por lo tanto, nós vamos a seguir defendendo que se hagan as cousas como están planificadas no plan especial, que haya inversión importante en Baiona para beneficio de todos os baioneses, para todos, e desde logo que demos servicios de calidade. Referente á última parte que se me fai decir, eu teño moitos defectos, moitísimos defectos, pero desde logo non son un estratega político, porque ningún compañero meu hubiera levado a aprobar un plan especial do Porto de Baiona a 15 ou 20 días de unhas eleccións, porque sabemos que eso se utiliza como digamos, arma para desgastar ao goberno. Eu non tiña dúdas de que había que aprobalo, porque era un elemento esencial de protección para todo o medio ambiente de Baiona e para todo o futuro de Baiona. Parece ser que foi ratificado porque ganamos por maioría absoluta esas eleccións. Por lo tanto, o cidadán de Baiona non nos castigou por aprobar un plan especial, posiblemente incluso a maioría consideran que era o que había que facer. E volvo a contar o que xa contei moitas veces, que o señor Carlos Gómez mezclaro aquí dentro do que é o discurso a defensa ou non de un proxecto estratégico para Baiona, que a miña volta, eu evidentemente vin a Baiona non porque me obligaran a vir, sino por un sentido de responsabilidade, porque o desastre que o tripartito que gobernou 4 anos encabezado por usted, señor Gómez, fixo que tuvera que volver. É certo, tuven que volver, pero por un sentido de responsabilidade. E, curiosamente, parece ser que a maioría da población de Baiona, o 56% dos votantes, consideraban que era certo, que foi usted un desastre con o seu goberno e que debería repetir o goberno que estuviera anteriormente. Moitas gracias a todos, gracias porque creo que ha sido un debate aberto, transparente, seguimos dando toda a información que se precise. Cando fixo esta petición ao portavoz do Partido Socialista se lle deu en tempo e forma, e a partir de aí creo que vamos a seguir desde logo defendendo os intereses de Baiona. Por certo, cando se decía que eu son partidista, que primeiro poño as siglas e depois poño o Concello de Baiona, eu teño que recordar que no meu mandato anterior hubo 2 manifestacións contra gobernos da Xunta de Galicia. 2, desde do Concello de Baiona. Un foi
a ocupación de lámina de mar e a restricción que querían facer da DOCA para eso, e outro foi a depuradora de Silleiro, que era promocionada por a alcaldesa de Vigo, que era de meu partido. Pese a todo, o Concello de Baiona e o Grupo de Goberno, unido a todas as forzas políticas, fixemos unha manifestación en contra de que a depuradora de toda a Ría de Vigo fora en Baiona. Por lo tanto, queda claro que eu non defendo os intereses dun partido, defendo primeiro, antes que nada, ao meu povo, ao meu Concello, que é o Concello de Baiona. Moitas gracias.